As fosas comúns da Guerra Civil e da posguerra no Estado español contanse por milleiros, 6.000 para ser un pouquiño máis exactos, 96 delas en Galicia, e non son todas as que hai. A xentiña de Praza.gal marcouse un superartigo falando deste mapa do terror franquista en Galicia. E nese ranking terrorífico dos depósitos de cadáveres, Ourense ocupa o top 2. Aquí, no cemiterio de San Francisco. 141 vítimas son as que xacen nesta fosa común ourensá que non foi exhumada, pero sí dignificada pola Asociación Amigos da República. E que quere dicir que se exhume totalmente? Pois que todos os restos que nesta fosa había se extraian, se podan identificar no mellor dos casos e a familia decida onde depositalos, pero só un cuarto das fosas galegas foron exhumadas totalmente. Moitas seguen sen tocar ou mesmo desaparecidas e algunhas outras foron ocultadas á mantenta. E todas estas dúbidas, todas estas fosas comuns que aínda están por descubrir, pois tenas que descubrir e documentar alguén. O Goberno de España encargou ao grupo Istagra o Censo Estatal de Vítimas do Golpe e da Ditadura, un grupo de investigación que é da Universidade de Santiago de Compostela, é daqui de Galicia. Algúnas das persoas que xacen nestas fosas comuns pois son xente que loitou contra os militares sublevados nese momento na Guerra Civil, pero moitas outras son persoas que simplemente defendían as súas ideas na política, no sindicalismo ou na sociedade en xeral. É preciso seguir refrescándonos a memoria, especialmente aquelas persoas que non vivimos nada parecido, por aquilo de que non acabemos por restarlle importancia.